Ai, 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 ai. Hola, Digochiño. Ai, hola, Esther. Ai, Que ai. che pasa? Ai, Estás maliño? ai, dóeme a barriga moito. Ai, pequeniño. Pero, é logo porque comerías algo que non che fixo ben. Non andarías a comer chocolates agachadas. Non, só o leite do almorzo e uns poucos cereais. Onte tamén me doía. Ai, ven aquí, pequeniño. Ai. Queres que che faga algo? Unha macela ou así, a ver se che pasa? Ai, sí, por favor. Vale, veño agora. Grazas. Listo, Digochiño. Aquí Ai, tes a túa grazas. maceliña. Ai, Toma, a ver. Pouquiño. Ai, moitas grazas, Esther. de nada, Digochiño. Se mañá segues así de maliño, igual hai que ir ao médico. E non poderei ir a clase, claro. Pois non, é que igual che teñen que facer un exame de intolerancias ou alerxias. Un exame no médico. Sí, Digochiño, pero non é como os que estás pensando do cole. É simplemente facer unha proba para ver se che senta mal algún alimento. Ah, as verduras, pero xa procuro non comelas. Digochiño, falo en serio. Hai que facer unha proba a ver se és alérxico ou intolerante, por exemplo, ao glúteo ou á lactosa. Pero iso é moi grave. Vanme ter que ingresar e vivirei eternamente no hospital. Ai, non poderei presentar o noso programa nunca máis. Oh. Mira que dramas, Digochiño. Ui. Se és intolerante a algo, con non comelo, chega. E que leva glute, entón? Pois a ver, os cereais, o pan... Supoño que sen iso podo vivir. Pero máis alimentos, tamén as galletas, a pizza... Ai, non, entón non podo ser intolerante ao glute. Xa, Digochiño, pero iso non se escolle. E a que máis se pode ser intolerante? Pois a lactosa, Ah, claro, e non poderei tomar leite. non, pero tampouco iogures, queixo, chocolate... Estás tola, claro que non son intolerante a nada, só me doe a barriga. Xa, Digochiño, pero... iso non o sabes. Un pouco máis tarde. Pero quen comeu todos os cereais que comprei onte? Digochiño! Que pasa, houbo algunha traxedia? Quen comeu todos os cereais? Ti dixeches que para medrar hai que comer. E onte tamén comiches todos os cereais da caixa? Claro, un ten uns propósitos, e mira que me custou, que non tiña tanta fame. Digochiño, xa sei o que che pasa no estómago xa. Ai, sí, non será unha intolerancia desas, non? Non, é que és un becerro. Como se che ocorre comer tanto no almorzo e sen fame? Cada día reventar. Pero... Ai, Esther, é que me confundes, para medrar teño que comer ou non? Ai, eu non sei que vou facer contigo. Ai...